Bueno, este ano vamos a completar outra fase do Belén. Vamos a engadir, imos engadir agora o buei, imos engadir o asno e un anxo. Este sería o proxecto para este ano. Espero que os xoves á noite poidamos instalalo xa. Cada ano o proxecto é engadir 3 novas para ir ampliando e chegar a ter un Belén pois bastante monumental, si todo vai ben. Este ano vai o boi, o asno e o anxo. Bueno, o proceso máis ou menos é sempre o mesmo. Chegan os troncos, estes troncos, bueno, son troncos dun volumen, unha envergadura bastante grande, son bastante complicados de mover, sobre todo de desbastar, pola posición, o estar tumbados, é moito máis complicado cortar, sobre todo o primeiro desbaste das pezas grandes. Logo o traballo é bastante lixeiro, é bastante rápido. Bueno, o sistema basicamente é vacialos, quitar o sobrante, quitar todo o sobrante, que digamos que é o traballo máis tedioso e máis duro. Despois empezase a detallar a figura, que digamos que é a parte divertida, é a parte máis lixeiriña de facer, e a máis rápida. O gran problema sempre é o primeiro desbaste, ubicar a peza no seu sitio correcto, que non quede desplazada, que quede ben colocado o que o encaixe da peza, para que despois o traballo xa de dar forma e demais sexa máis sinxelo, non haya que andar a retocar demasiado, que digamos que o que che decía antes, non? Pois a parte máis divertida do traballo é a máis levadeira. Máis ou menos de visualizar, tens que ter máis ou menos visualizado o que vas a facer, como vas a cortar, por onde vas a cortar, e que sempre é peliaguda. Os primeiros cortes sempre son bastante peliagudos porque a veces tamén a confianza, non? Se suele decir, canta máis confianza a veces dá problemas, entonces hai que ir. Os primeiros pasos son a idea deste proxecto parte un pouco diso, non? De decir, pues, eu son de aquí, me gusta, non? Pues que a xente tamén poida mirar, poida disfrutar un pouco deste traballo, de que quede algo aquí teu, non? Bueno, que viaxas, fas obras por todo o mundo e tamén che gusta que onde ti vives, pues que a xente tamén disfrute, aparte coido que ten unha boa acollida, que a xente lle gusta, é algo diferente, que non todos son luces e figuras de escayola, non? Que se poden facer outras cousas, que a xente lle guste, que sobre todo que disfrute, non? Pues, disfrute do feito, que o facemos con cariño, non?